Ola, o meu nome é Clara Pérez e son docente no SEC Lisboa e investigadora na área da saúde visual. A miña investigación fócase na miopía infantil, un problema que afecta cada vez máis a crianzas en todo o mundo. Estudo este fenómeno desde a súa prevalencia até a avaliación da eficacia de diferentes métodos de controlo, con o obxectivo de trabar a progresión da miopía de forma segura e baseada en evidencia. Acredito que ao comprendermos mellor as causas e as solucións podemos axudar as crianzas a ver mellor e tamén a vivir mellor. Ao mesmo tempo, dedícome a investigar como tornar a práctica optométrica máis sustentable. Analizo o impacto ambiental das clínicas e dos procedementos usados diariamente, identificando oportunidades para reducir desperdicios e mellorar a eficacia no uso de recursos. O obxectivo é integrar a sustentabilidade nas rotinas clínicas de forma práctica e realista.